Bombo, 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 Bombo. Voy a dar aí o bombo, ¿Qué crees? A ver, Voume levantar. Porque aínda non fixen uso. ¿Dónde Podedes seguir, ou pensades que acaba aquí. Veña, vou facer unha cousa, porque eu aínda teño o tema do bombo, verdad? Non trouxen a cousa, vou na coller. Yo dixen, onde vai? Onde Le vai? quería dar con la cabeza. Está collendo a masa, ¿eh? En serio? A ver, eu vai por todos vos, pero sobre todo, ven comigo, ven, pequerracho, como te chamas? Como te chamas? Yago, faime un favor, cóllete isto e dalle forte. Vamos! Vamos! Bravo, voume levar a masa, pequeño. Que maravilla. Vaya noite, David, vaya noite. A ver, non contaba, pero que é maravilloso por la coreografía, por como iban desincronizados. Chicos, por que ser estades na pequeños. gran final de Talentos Extraordinarios. Veña, vai ser unha final dura. Mola un montón. Mira, Moi ben, enhorabuena.